Saúdos, señoras e señores, un saúdo moi cordial desde Vigo, onde se celebra este ano o Día das Forzas Armadas, que terá o acto central mañá, pero que veu precedido de diversas actividades durante toda esta semana. Unha ocasión para que os vigueses e tamén os que os visitan esta fermosa cidade puidesen achegarse á realidade das Forzas Armadas, do labor que realizan en España e no exterior os seus tres exércitos, o de terra, o de mar e o de aire, o espazo. Hoxe na contorna fermosísima que están a ver da praia de Samil, cada vez con máis persoas, con máis xente, poderemos asistir a un dos actos máis chamativos, a exhibición dinámica de persoal e material. Para a narración nesta retransmisión contamos por sorte coa colaboración do Brigada da UME, da Unidade Militar de Emerxencias, Alberto Vázquez. Alberto, boa tarde. Hola, boa tarde, Jesús. Moitísimas gracias por acompañarnos e por ir introducindo e ofrecendo unha visión completa de todo o que podemos ir vendo durante esta hora e media ou 2 horas o que nos ten previsto a organización desta exhibición dinámica que sempre ten moitísimo éxito, que hoxe desde logo encargou un día estupendo aquí en Vigo, na praia de Samil. A verdade que sí grazas a vos por convidarme. Para mí é moi gratificante estar aquí. A verdade, como dis, é unha tarde espectacular aquí, milleiros de persoas que se han achegado para contemplar de cerca esto e a verdade que levamos tempo preparando con moitas gañas ter esto para nós, sentir a calor do público, o seu cariño, pois é todo un acicate pa nós, un aliciente moi grande. Falabas de preparativos, ese é o primeiro apunte, que nas Forzas Armadas algo pode salir mal, pero non porque non este preparado e ensayado. Así é, a verdade é que lévase preparando bastante tempo, non se quere deixar nada nunca o sea, ten que estar todo ben preparado, ten que estar todo medido milimétricamente. Logo o directo é o directo, pero polo menos que non sexa por estar preparado, como ben dis. Pois nós estamos en directo, pero aí aproximadamente media hora e tivo lugar un dos actos máis chamativos, máis espectaculares deste Día das Forzas Armadas, que ten que ver coa Armada, evidentemente, que é a revista naval, unha revista naval que foi presidida, encabezada polo rei Filipe VI, que estamos aí a ver en imaxes, cando chegou, embarcou na tripulación a bordo do buque Audaz, precisamente para facer esa revista naval de varios buques da Armada e tamén da Garda Civil, non? Así é, a revista naval que púdose presenciar desde aquí, desde Samil, que discorreu pola ría de Vigo, estivo encabezada polo buque insignia, polo Juan Carlos I. Este buque foi seguido do buque Castilla, e tras el iban tres fragatas, dúas das F-100, que teñen a súa sede aquí en Galicia, en Ferrol, e logo a fragata F-84, de nome Reina Sofía, que está con sede en Rota. Despois iba o buque hidrográfico Malaspina, cerraban a formación dous buques da Guardia Civil, da Garda Civil. Un deles era o Duque de Ahumada, o patrullero oceánico, o máis novo que teñen, botado o 15 de setembro do ano pasado, e despois cerraba toda a formación o patrulleiro Río Luna. E parece que xa estamos a escoitar. Estamos a ver as imaxes desa revista naval, pero realmente os buques da Armada aínda están na ría de Vigo. Aínda están porque van participar. Claro, tamén. Sí, efectivamente. E a verdade é que a silueta, a figura é impresionante, son realmente estéticamente impecables as fragatas e impón bastante tamén a eslora do portaaeronaves do Juan Carlos I. Sí, con esa rampa que ten na súa proa. Aquí podemos ver nas imaxes xusto cando están pasando, como están formados honores estribor, chámanse, cando a dotación do buque forma de cara a que preside, neste caso a súa majestade, que preside a revista naval. Entón pasan casi vense as caras uns doutros. Pódese percibir tamén a posición de firmes a bordo dun buque que cos pés separados á altura dos ombreiros. Para gañar estabilidade, claro. Claro, porque o buque non está quieto, la verdad que sí. Pois estamos agardando a que faga a súa chegada agora o rei Filipe VI para presidir precisamente este acto, esta exhibición dinámica neste Día das Forzas Armadas, que cómpre facer un. pequeno de relato, unha pequena historia, e dicir que se remonta a 1978, cando se estableceu precisamente realizar un acto institucional que logo foi engrosando e agrandando pois esas celebracións que servise de homenaxe aos tres exércitos e fomentar tamén o coñecemento e integración da sociedade. Por unha parte, creo que hai un doble sentido, as Forzas Armadas demostran os recursos cos que contan e ao mesmo tempo fanse presentes na sociedade da que forman parte. Así é. Nesta ocasión, que é a terceira vez que celébranse na nosa comunidade, dúas anteriores, 1985 e 2005, se non lembro mal, foron na cidade de A Coruña, e esta primeira vez en Vigo. A verdade é que ten unha presencia importante as Forzas Armadas aquí en Galicia. Non hai que esquecer que está, por exemplo, de a Escola Naval Militar de Marín, donde a princesa Leonor fixo os seus estudios o ano pasado. Está a base naval de Ferrol, está a sede da Brilat, a Brigada Lixeira Aerotransportable, que ten a súa sede aquí en Pontevedra. E non esquecemos tampouco as unidades que hai na praza de A Coruña. Sí. E entre as unidades que participan, por suposto, a UME, da que che iba a preguntar algo. Unha unidade que naceu en 2005, verdad? Así é, o 7 de outubro de 2005, firmouse o decreto de fundación da Unidade Militar de Emerxencias. Fixo a súa primeira intervención en 2007 e levamos 812 intervencións realizadas ao longo destes casi 21 anos de historia. E moitas delas, recordo que a segunda comunidade onde máis intervino a Unidade Militar de Emerxencias de aquí, en Galicia. Efectivamente. Imagino que por mor dos incendios forestais. A verdade é que sí, os incendios forestais ocupan a meirande parte das nosas intervencións. De feito, das 812, podemos decir que casi 600, non chegan, pero preto de 600 son as que, debido aos lumes, en concreto a provincia de Ourense, aquí da nosa comunidade, é a segunda provincia onde máis intervén a Unidade Militar de Emerxencias, por culpa deses fatídicos lumes que han estado moi presentes, sobre todo o derradeiro último mes de agosto do ano pasado. Pois hai que agradecer ese traballo e ao mesmo tempo desexar que se produzca cada vez menos. Exactamente, canto menos teñamos que vir, sí, que sexa solo por actividades como esta, que é un encanto estar aquí, sentir a xente, o público, para nós é todo un orgullo. Teñen intervido tamén en Marrocos, na Dana, no volcán tamén da Palma. Foron anos realmente movidos, non? Para UME. Sí, desde, sobre todo de fai uns anos, cando produciuse a intervención, unha das máis importantes, que é a Operación Balmis, que chamamos así, que debido ao COVID, pois despois parece que encadeouse coa a tormenta en xaneiro de a Filomena en xaneiro do 21, ese ano tamén no 2021 estivemos no volcán da Palma, despois os incendios, os lumes do 2022, que casi o segundo ano onde máis intervimos en incendios forestais por esos lumes, e despois chegaron os terremotos de Turquía e de Marrocos no 2023, a dana de 2024, e este pasado ano os incendios que puxeron a proba todo o músculo de intervención que ten a disposición a Unidade Militar de Emerxencias, e que foi acompañado por o resto das Forzas Armadas, porque traballamos todos en conxunto, e iso é de agradecer. Dá a sensación, por a cantidad de dimisións tamén que hai fora de España, que a UME é moi solicitada tamén por parte de outros países, non? Así é, a UME ten varias capacidades certificadas polo Mecanismo Europeo de Protección Civil e Emerxencias, que é o que fan que España pon a estas capacidades a disposición e cando son requeridas manda a Unidade Militar de Emerxencias. A última han sido, por exemplo, temos a búsqueda en covas, e a última que somos o primeiro país en ter a capacidade de búsqueda e rescate en montaña. Que hai moitos países que teñen, pero certificada polo mecanismo europeo somos o primeiro país en telo. A verdad que é un hito moi importante e que pone en valor a preparación e o carisma da nosa xente de cara a estar sempre á vanguarda de todo para estar para, como di o noso lema, para servir. Están a ver imaxes da Ría de Vigo, das distintas fragatas e buques da Armada. O día realmente moi acaído para facer este tipo de exhibicións. A dúbida que había onte nas probas, nos ensaios e hoxe mesmo, quizáis era a forza do vento, que podía ser excesiva e comprometer algunhas das manobras, sobre todo dos paracaidistas e tamén dos helicópteros, dependendo da forza, do número de nós que teña o vento. Claro, de feito onte no ensaio xeral o vento tamén estivo presente. Podemos decir que agora mesmo o vento sopra na mesma dirección, entonces eso tamén axuda aos paracaidistas porque saben como facer á hora de tomar terra, que non ha variado o vento, e eso lles axuda. Sí que é un vento que nótase, está presente, pero que entra dentro dos márxenes de seguridade que teñen, porque a seguridade é o primeiro, sobre todo en maniobras dos paracaidistas donde xóganse o tipo. Estamos a ver imaxes precisamente da praia de Samil, da súa contorna, da cantidade de xente que se vai incorporando pra asistir e ver de preto e disfrutar desta exhibición dinámica das Forzas Armadas. Vigo, la verdade é que leva toda a semana con mostras, exhibicións, disfrutando todos os vigueses e os visitantes do que foron mostrando as Forzas Armadas. E cómpre salientar tamén que a cidade tivo que facer un esforzo evidente para prepararse, porque son milleiros de militares. Temos noticia pois que se acondicionou o pabillón das Travesas para acoller algo máis de 1000 militares. Outro número semellante estivo no IFEVI, no Instituto Feiral de Vigo, e 500 estiveron na base General Morillo en Figueirido, en Pontevedra. Ha de decir que a cidade tivo que facer tamén aí un esforzo organizativo para acoller a toda esa dotación das Forzas Armadas, que estivesen cómodos, que estivesen seguros e que puidesen desenvolver pois todas esas actividades e tamén os ensaios necesarios para estes tres actos finais tan importantes como son a revista naval, a exhibición e mañá ese acto central, ese broche douro que se desfile das Forzas Armadas, que tamén emitiremos en directo, retransmitiremos en directo a través da Televisión de Galicia, e espero poder contar tamén co teu apoio. Así, eso tamén espero estar mañá. Sí, é dicir que 4.000, máis de 4.000 militares son os que máis ou menos están nestes días por aquí, pero hai que salientar, poñer de relieve tamén que o cariño con que a cidade de Vigo e todos os veciños de Vigo recibiron, estiveron apoiando a súa presenza nas mostras de exposición estática que está aí na Rúa Beiramar, no Porto de Vigo, que durará hasta domingo a mediodía. Incluso tamén a exhibición que fíxose o pasado mércores na pista de atletismo nesta anexa Balaídos, cando vemos aquí en Sí, efectivamente, en pantalla, cando a súa majestade fai está presente xa aquí o rei Felipe VI facendo a súa entrada nesta contorna da praia de Samil, que é o que estábamos agardando todos para que puidese dar comezo esta exhibición dinámica que cóntanos, Alberto, que poderemos ver como primeiro paso, como primeiro episodio desta exhibición. Pois abrirá esta exhibición dinámica aos membros da patrulla acrobática de paracaidismo do Exército do Aire e do Espazo, a PAPEA denominada, que realizarán un salto de seis componentes deles. Vamos ver bastantes, tres capacidades que teñen unha manobra de caída rápida, van a acercarse a alta velocidade aquí na area da praia, despois saltarán en nunha maniobra moi, moi complicada, arriesgada que fan eles, que esperemos que axuda das imaxes a podemos contemplar moi ben, e a xente tamén que está aquí, e despois falta o broche final, o ese salto que como portan a enseña nacional, a bandeira, unha bandeira de grandes dimensións, con unha maniobra moi, moi arriscada, pero moi preparada. Nos comentaban antes precisamente membros desa unidade da PAPEA, para sorpresa do que lles fala, que hai un límite de forza de vento para facer todas esas manobras que eu pensei que sería máis baixo, pero poden facer eses saltos incluso ata con un vento de 18 nós. Exactamente, parece mentira porque a veces nós mesmos estamos aquí e xa nos molesta un pouco o vento, pois non quero decir nada as diferentes capas de desde 2000 metros que saltan ata que chegan a velocidade do vento e dirección do vento pode variar. Por eso lanzan instrumentos para medir a velocidade e dirección do vento ás distintas capas de altura. Aquí na praia pode verse logo unha bandeira que está para que lle sirva de referencia aos paracaidistas cando están no aire para saber cal é a dirección e un pouco a intensidade do vento. Sí, efectivamente, unha bandeira cun pequeno mástil cravada precisamente na propia praia de Samil. Vai servir como guía, como sinal para os paracaidistas. Quizáis o mellor o que comentabas antes é que o vento, ademais da forza, que non sexa moi grande, que sexa constante, non? A dirección. Que sexa constante para que así o paracaidista teña que aterse cara está aproximando, sobre todo neses metros finais que son críticos porque van a tomar terra todos nun espazo moi reducido que vai chamar a atención. A mí chámame moito a atención porque teñen aquí están na area, vese unos painéis naranxas, color naranxa, que entre eles tres van tomar a terra é moi impactante velos aquí tan preto de todo o mundo como toman terra desta forma tan espectacular. Xa os podemos ver aquí nas imaxes como están saltando. Desde entonces, la Mapea se encuentra entre los mejores equipos de paracaidismo del mundo y ha obtenido más de Desde 2000 metros que han saltado e abren unos paracaídas que chámanse rápidos de alta velocidade a 1000 metros de altura. A caída libre realízase a uns 200 kilómetros por hora, máis ou menos, e logo ahora aquí as maniobras de aproximación poden verse aí como están facendo tándem de paracaídas. Unha manobra moi arriscada. Levan dúas bandeiras distintas ou dúas enseñas, non? Distintas. Levan unha de conmemoración dos saltos, das grandes hazañas de vos do exército do aire e do espazo, e logo levan a bandeira nacional. A bandeira nacional. Unha bandeira de 120 metros cadrados, que pesa bastante. Tenga todos os nos están vendo que esa bandeira co equipo poden sumar entre 15, van levando 60 kilos o que porta a bandeira en total, porque vai lastrada con peso. Aquí vemos como toma terra o primeiro dos paracaidistas, como se vean as marcas. Sí. No perde en ningún momento o equilibrio. Esta bengala de humo tamén axuda para ver a dirección e intensidade do vento. Este fumarrosa tan chamativo xa se separa para chega aquí o segundo e tamén toma terra. Esas bengalas producen tamén un cheiro característico aquí que non se pode cheirar, con perdón, na retransmisión, pero si estamos aquí podemos transmitilo, efectivamente. Podemos transmitir que é un cheiro moi característico e que marca todo o ambiente de desta praia e da tribuna tamén. Exactamente, sí. Ahora xa dentro de pouco chegaranse ao segundo salto aquí, o podemos ver como están facendo esa maniobra tan vistosa. Están facendo xiros, son paracaídas máis lentos. Desde a falta de información sobre isto, comporta algún perigo unha manobra como a que estamos a ver? Son un salto, unha maniobra bastante arriscada, pois sobre todo porque van no aire, non teñen que enredarse, se entrea bastante. Aí aquí ven como se desprega unha das bandeiras, van os dous saltadores e un deles despregan, pode dicir que un dos saltadores, o subteniente Vidal é de preto de aquí, de Marín. Ah, de Marín. É de Marín, sí, está preto de aquí. Hai outro deles que de Lugo, me parece. Hai outro deles que de Lugo, o sarxento primeiro Matanza, que é de Lugo, tamén realizará o salto mañán. Mañá, sí. Mañán portará a bandeira que logo izarase diante das súas majestades. Por facérmonos unha idea da experiencia que teñen que ter estes membros da unidade da Papea, que media de saltos teñen cada un destes seis paracaidistas? Pois moitos, moitos, son miles, miles de saltos. Hai que ter en conta que esta xente, cando están preparando unha proba ou unha proba internacional, teñen que facer nun día, poden facer tranquilamente 10 saltos. O avión despega, aterriza, despega, aterriza. Os primeiros paracaídas que vimos ten as ventaxa de que pódense pregar moi rápido. Aquí vemos como está voando os dous xuntos e levan a bandeira. Teñen que ir. Teñen que ir na mesma dirección, por eso é unha maniobra tan importante. 70 metros cuadrados, 15 kilos de peso, máis todo o que levan, e unha coordinación perfecta entre eles. Aí os podemos ver como van xuntos, e a bandeira dos centenarios dos grandes voos que empezaron con ese voo que hubo desde a península ata Bos Aires, o famoso Plus Ultra. Sí. En la actualidad, la dotación de personal paracaidista de la Papea es de 18 hombres y una mujer. Acompaña o subteniente Vidal tamén o cabo primeiro Moreno, que é quen porta a bandeira conmemorativa. Só se van separar ata o momento de tomar terra. Mentres van estar xuntos todo o momento, intres antes de chegar, sóltanse, obviamente, e toman terra cada un por separado. Sí, pero xa a pouca distancia realmente de Sí, aquí os podemos ver. E ahora mismo aquí se separan. Sí, apenas pasan, a 50 metros. Como se han separado xusto para non tocar acampadas dos paracaídas. E han quedado os dous moi pretos. Qué precisión. Subteniente Vidal, nuestro gallego de Marín, y cabo primero Perruca. Hai que recordar que todos os paracaidistas saltan cunha campa principal, pero levan sempre unha campa de reserva por seguridade. Aparte que os que han saltado saltan todos en apertura manual, son eles os que soltan, e ter en conta que se lle pasara calquer cousa, eles mismos levan un dispositivo barométrico que fai que o paracaídas poda abrirse en apertura automática sen opción do paracaidista, por seguridade tamén. Totalmente perpendiculares al suelo, descendiendo. Bueno, pois está prácticamente dada por rematada, non? Está, aínda queda algo máis de exhibición da papea. Ahora un momento que van voando, van facer este xiro tan espectacular, van levando entre os dous paracaidistas a bandeira e como levan no pé un sinal de humo. Levan aquí o fume de color moi chamativo para ver desde moi lonxe, calquera que se chegue por aquí poderá ver o tamaño da bandeira, que é impresionante. Aquí esta toma espectacular dos compañeiros. 120 metros cuadrados de bandeira que está descendendo E agora como mesmo. van un Por este precioso cielo azul que tenemos hoy en Vigo. Atentos a esa boca abaixo de outro. de la formación. Y ahí está rotura. Fuerte aplauso. Fan, como comentabas antes, unos 500 saltos ao ano, máis ou menos. Aquí ven como vai tomando terra. Sí, xusto diante da tribuna, diante do rei Felipe VI. Perfectamente, exactamente. Fuerte aplauso para recibir como se merece a nuestra enseña nacional. E outro paracaidista tomando aquí terra, aquí al lado, enfrente nosa. A toda la playa, especialmente a su familia que ha venido hoy a saludarlo. E ahora chéganse para axudar ao compañeiro a retirar a bandeira e a recoller todos o resto de membros da papea. Cada paracaidista é, pregunto, responsable do seu equipo. É responsable, son os que eles mismos dobran e pregan o paracaídas, fan o curso de pregado e o preparan, que é o mellor diso. Aquí fai Está a súa pasada facendo unha pasada. ao aviocar, o T-12 do Exército do Aire e do Espazo, o que portou os paracaidistas antes de saltar, que estaba en Alvedro, situado esta aeronave. Coincide que o ano de creación por decreto do Día das Forzas Armadas, que en 1978 é o mesmo ano de creación da Papea. Exactamente. A Papea percorreu o noso país, e parte do mundo, representa o Exército de Aire e a España en exhibicións. Teñen un lema moi importante e moi chamativo, que é o único imposible é aquilo que non tentas. Ese é o lema que teñen, que dá mostra do seu valor e que sempre están intentando mellorar cada día as súas capacidades. Eu engadiría que para tentalo, sobre todo isto, hai que ensayar ben. Moitos saltos. Teñen a súa sede na base aérea de Alcantarilla, en Murcia, e levan moitos anos, son xente de élite, pertenecen todos ao exército de aire e do espazo. Algo curioso que tamén supoño que funciona como un acicate, unha motivación para eles, é a continua organización, porque eu a veces o sigo nos rexistros de comunicación de campeonatos de España, de Europa, de paracaidismo. E do mundo. Se participan nas Olimpiadas Militares que participan ao longo do mundo tamén cada varios anos, cada 4 anos. A verdade é que han traído moitos trofeos para España, para nós, é un orgullo ter estes compañeros que nos representan con tan bons resultados máis alá das nosas fronteiras. A verdade é que o que decimos dos 500 saltos, algúns dos seus membros chegan a superar os 12.000 saltos. Levan acumulados máis de 12.000 saltos. Aunque son moitos os componentes que pasaron pola papea, son unos 18, 19, 20 os membros que están en activo na actualidade. Cambiamos de tercio. Unha vez xa realizada esta exhibición por parte da papea, dos paracaidistas das Forzas Armadas, temos agora un segundo capítulo non menos interesante nin espectacular. Pois aquí vemos a chegada dos vehículos Bantac da Brilat, que van facer unha maniobra moi chamativa. Estos vehículos hai que recordar que construínse aquí moi cerca de aquí, na mesma provincia, Pontevedra, en Valga, da Urovesa. Urovesa, sí. E son o modelo ST5 denomínase, son vehículos de última xeración e que están achegándose a unha, achegaranse a unha posición defensiva. Veremos con que se encontran e como resolven a incidencia que vamos ver ahora mesmo. Estes vehículos, como decías, fabricados nesta empresa galega Urovesa, son vehículos tácticos moi utilizados. Estamos Así a ver precisamente aquí agora vemos como se simula como un dos vehículos ha sido alcanzado por un cohete. O foguete ha impactado no vehículo, entón queda inutilizado, pero o resto dos vehículos van na seguen, cobertura, ¿no? Van dar da cobertura, non perden a iniciativa nunca, siguen traballando e facendo o asalto para non perder esa iniciativa. Están atacando con as armas lixeiras que levan os vehículos, tamén está se facendo á vez a evacuación do soldado, un simulacro, que está ferido dun dos vehículos. Aquí vemos como a xente de zapadores vai poñer unha pértiga explosiva na alambrada para abrir o paso da brecha e que logo pódase tomar o asalto á posición defensiva. Aquí ha sido a detonación, rómpese a brecha e comienza a facer o asalto da posición. Estas unidades que son do batallón de zapadores e do Reximento de Infantería da Brilat, de aquí al lado. En Pontevedra. En Pontevedra, en Figueirido. En Figueirido. Aquí vemos como as unidades van a carreira, apoiados por disparos dos seus compañeiros, a tomar a posición defensiva. E agora chega tamén a resposta por parte da outra xente. Atentos todos o que vai suceder ahora, que van recibir o ataque. Haberá resistencia, entón. Haberá, contamos resistencia. Vamos recibir ahora mesmo como un dron achegarase pronto á posición deles. Estes drones suicida. Sí, FPV, que son vistos por as gafas que levan os pilotos e que atacan a xente. É derribado por o fogo dunha escopeta, por unha escopeta dun dos artefactos, pero vemos que se veía na imaxe que teña un artefacto explosivo. Entón vamos a ver como resolven esta incidencia os zapadores. Os drones, unha presenza cada vez máis frecuente nos exércitos e nas guerras de hoxe en día que vemos, por desgracia, non? En moitos puntos. No conflito ruso-ucraniano, puxéronse tristemente de moda porque fan uso deles, é unha arma barata e que ten un alcance moita distancia. Aquí vemos como o can tigre vai recoñecer se é certo que ten o artefacto. Así é, adopta posición de marca. O marca, séntase preto do explosivo. E ahora o sarxento primeiro Díaz, Dailo Díaz, co traxe EO 10, que pesa 25 kilos ese traxe que leva aí o noso compañeiro. Se encuentra entre los más especializados del Ejército de Tierra. Su selección y formación es altamente demandada y su línea de Achegarase o explosivo para facer a súa desactivación. Aí vemos as imaxes, siguen Siguen atendendo o ferido para proceder logo á súa evacuación. Aquí vemos como vai acercarse este traxe que, como dixen fai uns intres, 25 kilos de peso, e camiñar pola area con este calor. Outro equipo o de desactivación especialmente selecto, non, dentro das Forzas Armadas. Se xente moi preparada, ten unha formación moi coidada, son dos máis especializados do exército e a selección deste personal, a súa formación altamente demandante. A súa liña de traballo non contempla o máis mínimo erro, ten en conta que al final estánse enfrentando a explosivos moitas veces que con trampas. Sí. Aquí vemos como van a facer, ha posto unha carga para facer aí está. Aseguran a posición. Desactivado o explosivo. Recollen tamén, evacúan o compañeiro e tomada a posición, prepáranse para retirarse. Desta forma se daría por rematada esta exhibición, esta manobra perfectamente calculada e con final feliz, tal e como estaba previsto. Sí, o compañeiro ferido vai ser evacuado tamén. Prepararán a carga que va a destruir tamén o vehículo se están utilizando, nunca se deixa, ou se recupera ou procédese á súa inutilización. Al mismo tiempo que la sección maniobra. Vemos que hai tamén presenza xa de helicópteros aquí. Dos helicópteros, sí Esto pódense ver, son helicópteros navais basados no famoso Black Hawk. Son unos helicópteros navais denominados Sea King están dentro de pouco van facer a súa aparición, entrar en acción. Están posicionándose, non? Exactamente. Agora mesmo. Podemos ir xa, está rematada esta manobra, podemos ir casi adiantando o que van ver os espectadores na seguinte, que creo que ten moito que ver coa túa unidade. Sí, aparte si se fixan na auga, a xente de aquí xa pode ver en auga a dúas supostas víctimas que están esperando porque han sido arrastradas pola auga. Han sido arrastradas pola auga, por unha masa de agua, e vaise proceder ao seu rescate. Están, sí, na praia, xusto carón da boia amarela. Exactamente, aí o poden ver. Vense como están finalizando a inutilización de vehículo, simulando unha explosión do vehículo para que non poda ser utilizado. Y listos para su siguiente cometido. E xa proceden a retirarse. Pois teremos agora, como decía Alberto Vázquez, unha exhibición, unha manobra por parte do quinto batallón da UME, unha demostración das capacidades de rescate acuático e posterior asistencia sanitaria. Así, este batallón que ten a súa sede en León, é o encargado de intervir en primeira instancia cando pasa algo aquí na comunidade galega. Aquí vemos como están as vítimas, unha delas está aferrándose aí a algo que flota para como hai dúas vítimas, chegarase preto deles para facer o rescate. Este rescate é porque as persoas cando están na auga teñen un risco moi alto de hipotermia pola temperatura e sobre todo porque está basado este escenario en nunha posible avenida grande de auga tipo que pasou fai no 2024 na Dana. En Valencia, sí. En Valencia. Entón, aí están na auga, que sería unha masa de agua simulada, e vemos como xa estánse achegando as embarcacións cos rescatadores da UME en distancia. Nunha situación así, imagino que os rescatadores teñen que ter en conta moitos factores, quero dicir, a corrente de agua, a posición da víctima, a seguridade dos propios equipos que van a acometer ese rescate. Tamén se a víctima está consciente ou non, se é colaboradora ou non, porque pode axudar a propia víctima se lle lanzan unha corda, el pode, que falamos aí dun rescate asistido, pero hai víctimas que non, entón hai que aproximarse a elas, hai que ver o estado de ansiedade que ten a víctima, que pode. pode ser tamén peligroso para os rescatadores. A primeira norma que temos que ser rescatador non hai rescate. Aí vemos como se achegan as vítimas. O primeiro que van facer será botarlle quizáis un cabo. Lánzalle un cabo para facer así, aí está con a bolsa de vida que chámase, para que a persoa que está consciente e que responde faga o que se chama un rescate asistido, autorrescate asistido. Colabora moito, pero ao final hai que subilo a bordo. Está cansado, leva horas na auga, ahora hai que acercarse á segunda víctima. Nunca se perde de vista a ningunha das dúas víctimas cando están na auga e hai que facer tamén, aquí podemos ver como está a posición, parece que está ferido, e como xa inician os movementos para achegarse. Neste caso lánzase á auga o rescatador, unha manobra que o que fai é que nunca sumerxe a cabeza o rescatador para estar sempre en contacto visual ca víctima. Na embarcación, que persoas, que especialización, que capacitación teñen aparte dos rescatadores? Pregunto aí, algún médico? Está, non, neste caso a veces pode ir persoal sanitario, pero neste caso vai o patrón da embarcación e todos os rescatadores teñen a formación. De feito, ahora acaba de terminar un curso de rescate acuático da Escola Militar de Emerxencias de formación de persoal destas. Aquí vemos xa pola praia como van os servicios sanitarios. A espera, non? A espera de que trasladen as víctimas hasta a orilla da praia e alí facerlles atención sanitaria para que proceder logo, se é preciso ou non, a súa traslado aos centros hospitalarios. Aquí vemos como están xa chegando a area, reciben os sanitarios. Están na beira da praia, sí. Que importancia teñen tamén, non sei se dentro da UME hai tamén, imagino que si algún equipo de psicólogos que poidan tamén asistir ás víctimas nalgún momento de todas esas operacións. Sí, cando facemos un despliegue internacional, por exemplo, nos terremotos de Turquía, nos terremotos no terremoto de Marruecos, co equipo desplegado iba un personal da sección de psicoloxía. Fan as labores tamén de atención a nós mesmos, é dicir, nosotros temos unha formación psicolóxica, recibimos formación en chamada primeiros auxilios psicolóxicos, pero estamos enfrentándonos a unhas emerxencias moi duras e temos esa atención dos equipos psicolóxicos que fan unha labor increíble e que tamén, se é preciso, atenden a población afectada. Unha atención en doble sentido, tanto a poboación civil, as víctimas, como os propios membros da UME, que moitas veces asumen tarefas especialmente duras. Así es, entón no fanse esas atencións cada vez que hai unha intervención moi dura, dese caso fanse as sesións cos psicólogos, o traballo específico para estar. Aquí vemos ahora como a imaxe como están facendo a reanimación a un dos feridos para volver, o outro xa está a punto de facer o seu traslado, como sepáranse, porque han establecido unha descarga de que separarse, repiten, empieza a moverse, sempre son boas noticias. E ahora, inda que parece que están ben, non hai que baixar a garda. Unha víctima que ha pasado tanto tempo na auga sufre hipotermia, entonces hai que facer o traslado inmediato a un centro hospitalario. Imagino que nalgunhas misións no estranxeiro, sobre todo, moitas veces será complicado ese traslado e encontrar un punto sanitario de garantías, cerca. Preto é difícil. Normalmente cando se va vaise a unha zona afectada por un terremoto, xa os servicios de protección civil do país son os que establecen e di cales son os hospitais de referencias ou os postos de socorro que se establecen. De non ser así, vamos acompañados sempre por personal sanitario noso que fai esa primeira valoración, esa primeira atención ás persoas que se lle rescatan. Recordo en Turquía os nenos que sacamos ca súa nai, foron primeiro trasladados ao posto de socorro para darlles unha hidratación e despois xa foron trasladados a un centro hospitalario. A verdade é que sabemos que o que estamos a ver é un simulacro, un ensaio, Pero realmente está feito con tanto detalle que ten uns rasgos de verosimilitude bastante evidentes. Por eso non me sorprende que é un simulacro, que a xente non se asuste, porque se acaba de encender ahora a televisión, acaban de unirse, ven isto, pódense levar Estamos unha sorpresa. nunha exhibición das Forzas Armadas e nuns simulacros que o que pretenden é precisamente mostrar o traballo detallado, ben adestrado das distintas unidades dos tres exércitos. Neste caso da UME, rescatando a dúas persoas en alta mar, con problemas respiratorios, con hipotermia e con unha necesidade, como apuntabas, de ser reanimadas. De ser reanimadas, xa mesmo trasladadas a unha ambulancia para o traslado a un centro hospitalario máis próximo ou que teñan de referencia marcado como decimos que pode pasar unha emerxencia. Minimizar las interrupciones en las compresiones. A verdade é que nesta praia de Samil cada vez máis ateigada de xente, non perden detalle nin desde a tribuna de autoridades, onde pode haber, pois calculo, unhas 500 persoas, como desde ambos lados da praia, a cada lado da tribuna, pois milleiros de persoas que se achegaron para contemplar todas estas exhibicións. Non só na praia, sino tamén no paseo marítimo pódese verse esto final que está cheo de xente que se ha acercado aquí a ver esta exhibición dinámica. Xa están preto para facer o traslado na padiola e o retiran tapado cunha manta térmica. Cantos efectivos, Alberto, ten agora mismo a unidade militar de emerxencias? Somos exactamente 3.234 militares destinados na unidade militar de emerxencia, do que 250 son mulleres. O sea, a plantilla ronda dos 3.500, pero sempre hai fluctuacións por destinos, cursos, etcétera. Esos os que estamos repartidos, tanto na sede de Madrid, onde eu procedo, como o batallón de León, Zaragoza, Valencia, Sevilla e os destacamentos que hai nas Canarias, na illa de Tenerife e na illa de Gran Canaria. Aquí pasan diante de nós os compañeiros Traballo feito. Unha das vítimas, traballo feito e ca satisfacción de poder salvar unha vida que o mellor quero recordar os 570 rescates que se fixeron en Valencia, os 15 superviventes tamén que se en Letur, que foi a dana cando afectou a comunidade de Castilla-La Mancha, que nesa intervención en Valencia tras a dana na que participaron 30.000 militares, 30.000 militares que facemos chegando a estar 8.500 efectivos nun só día traballando. Foi un despliegue moi moi grande e importante durante Realmente 150 días. Sí. Esa empezará ahora. Estamos a ver xa algúns buques da Garda Civil, porque é a formación que toma ahora o relevo nesta exhibición para agasallarnos de algunha forma coa seguinte exhibición. Agora mesmo empezará a exhibición de abordaxe de buques e tamén de persecución que imos ver aquí diante de nós, de embarcacións que dase a fuga, pero que non o van a tener moi, moi fácil. Un caso de terrorismo vamos ver ahora, non? Exactamente. Un simulacro dun escenario de loita contra o terrorismo. Aquí vemos como é unha lancha que intenta escapar. Unha situación, por desgracia, tamén bastante habitual nestes últimos tempos, sobre todo nas costas do sur de España. Exactamente, aquí vemos dous helicópteros que pasan preto de nós, preto da xente, que van facer esa persecución. Fan unha primeira pasada, non? Pola Fan a primeira para recoñecer o terreo. O máis grande, o helicóptero máis grande, porque veo que eran dous modelos distintos, non? Sí, de helicóptero. É un modelo Dauphin que transporta un equipo de intervención da Unidade Especial de Intervención da Garda Civil, e outro é un helicóptero lixeiro modelo EC-135 de Eurocopter, que é moi maniobrable, rápido, e que fai, veremos aquí ahora facer as manobras máis espectaculares. Vemos o Dauphin como vai encima da lancha, que pretende a huida, pero que non o ten moi fácil. Sí. Aí está entrando ahora en imaxe, estamos a ver precisamente esa persecución desta unidade. E aí vemos a dous tiradores que están dispostos nas portas do helicóptero, como a outra unidade da Garda Civil prepárase para realizar a abordaxe do barco. Aí vemos como descenden pola maniobra que denominada fast rope e como diríxense no buque para tomalo. A unidade especial de intervención da Garda Civil, unha unidade de élite altamente preparada que participa neste tipo de maniobras, rescate de rehéns. La verdade que é moi espectacular visto desde aquí, gracias ás cámaras o podemos ver moito mellor, pero tamén desde aí a xente pode ver como está posicionado o buque Duque de Ahumada, que é o que fai do buque que están a tomar os membros da Garda Civil. Unidade especializada na loita contra o terrorismo, o narcotráfico e a delincuencia organizada. Unha unidade que precisa e demanda sempre, porque as necesidades son infinitas, os recursos non, pero sempre demanda materiais, sobre todo porque a delincuencia organizada, o terrorismo, sempre dispón dos mellores materiais. Así é, o que tiene a Garda Civil. Aquí vemos nestas imáxenes como o helicóptero voa moi preto cos tiradores nas escaleira do helicóptero. Está o Airbus, non? O Eurocóptero, sí, pequeno, sí. O pequeno E-135, como non queren, fan caso omiso ás indicacións da Garda Civil, e como está a voar o helicóptero a escasamente dous metros da lancha que dáse a fuga. A verdad que é unha pasada por a praia moi espectacular. Unha imaxe espectacular e que transmite a precisión das manobras que fan todos eles, porque están efectivamente a moi pouca distancia, apenas 2 metros o helicóptero da lancha. Así é, e sobre todo ver que isto que pasa, que é unha demostración, pero que se realiza tamén na realidade cando dáse a fuga unha embarcación terrorista, por exemplo, neste caso, voan así de preto das embarcacións. Víamos o asalto ao buque oceánico da Armada, que semblaba ser un pouco secuestrado, pero a coordinación de todo este dispositivo que estamos a ver nesta praia, as lanchas, os tiradores, os propios helicópteros, estaba coordinado por outro buque. Outro patrullero, sí, o buque de altura Río Luna se atopa próximo á zona de intervención, e podería dar apoio e seguridade a todos os componentes participantes na demostración. Aquí vemos como pasa moi preto da embarcación en distintas aproximacións que fan, cos tiradores sempre en disposición de poder actuar cando reciben luz verde para iso, maniobrando sempre para que este moi preto. Estivo realmente agora o helicóptero moi preto, sí. moi preto da auga. Van ter que secar as gotas. Que a propia velocidade de lancha e, bueno, tamén o vento. Vemos ahora precisamente que hai outra lancha da Garda Civil de apoio que parece que vai coordinar os esforzos, non, de detención co helicóptero. Sí, así é. E chegan para acosar máis a embarcación que está a fuxir. E ahora atentos á maniobra que efectuarase próximo na área. Hasta un máximo de 56 personas. Prosigue logo a persecución de la embarcación tanto del helicóptero como de Os tiradores do helicóptero efectuarán disparos aos motores. É a forma de deter realmente esa embarcación de forma non violenta ou co menor dano posible. Inutilizar os motores da embarcación para que así non podan seguir escapando da outra lancha. La embarcación es el mismo objetivo. Sigue guardando la distancia respecto. situación é a que se produce moitas veces nas nosas costas, por desgracia. Sí, sobre todo na zona de Gibraltar abaixo, no estreito, pois visto a verdad que escóitanse os disparos simulados, como afectan os motores. Estas maniobras son moi cotidianas. Desde o helicóptero están a disparar os tiradores da UEI que están disparando desde as festas, como saltan a auga dous terroristas para escapar a nado. O que pasa que esta situación tamén está prevista e non van ir moi lonxe. Cómpre recordar que eses disparos non son reais. Insistimos en que estamos nunha exhibición, imagino que son son de fogueo. Disparos de fogueo. Vemos como han chegado a Chegan á praia, orilla, á praia os supostos terroristas. Os supostos terroristas, pero esto xa estaba previsto. Ahora mismo son perseguidos por vehículos da UEI que estaban en terra escondidos para esta situación tela prevista e deter as persoas que os dous terroristas que están dándose a fuga correndo pola praia. Aí vemos os todoterreo. Sí. A gran velocidade xa interceptando esta simulada fuxida. Lanzas de as granadas aturdidoras e proceden á detención e traslado dos vehículos dos terroristas por personal da UEI que estaba neses vehículos. Vemos a pasada do helicóptero Delfín a moi baixa cota e o helicóptero 135 e C-55 tamén, que fai a pasada de despedida tras finalizar por parte da Garda Civil a súa demostración dinámica. Unha demostración con exhibición de medios de terra, mar e aire. E de pericia de pilotaxe por parte dos helicópteros. Sí, chama a atención realmente a rapidez e a versatilidade dos helicópteros que estiveron moi preto da auga. Moi, eu creo que excesivamente, excesivamente preto, pero hai que recordar que son pilotos moi experimentados que fan isto a cotío e que a verdade é que non hai perigo para ninguén nesta situación, aunque desde aquí parece que está máis preto, está toda a situación controlada. E ahora vamos dar pasos á exhibición dinámica por parte da Armada. Estamos xa casi no ecuador, podemos decir, desta exhibición dinámica ou preto do ecuador. A verdade que vai pasando moi rápido porque as exhibicións son realmente espectaculares, están moi medidas, apenas hai tempo de respirar entre unha e outra e o interés non acouga. Estamos coa mirada posta sempre pois no aire, no mar, na area da praia onde saen soldados, convois e, como digo, todo moi ensaiado, moi medido. É dinámica e tense que ver a acción que supón para todos os espectadores, así non teñen tempo ni a descansar na mirada. Podemos ver ahora como vanse a chegar a praias as lanchas rápidas. Non é por facer spoiler, pero si podemos adiantar un pouco o que imos ver neste capítulo desta exhibición, que é unha demostración anfibia da Armada, con fogo naval de apoio, aproximación aérea, inserción da forza de desembarco. Aquí estamos vendo como están facendo primeiro reconocimientos helicópteros, o que están lanzando son bengalas para, en caso de que as forzas que están na praia lles apuntan ou lles disparan misiles, podan esquivalos. Son bengalas para evitar os misís que van por radiación infrarroxa. Aquí vemos como as lanchas achéganse a toda velocidade. Terán apoio de dous helicópteros que están achegándose tamén moi preto deles. E como aquí vemos como as unidades enemigas están respondendo ao lume que fan e teñen que facer o asalto simultáneo tanto das unidades que veñen do helicóptero como as que están baixando a lancha. Podemos ver como están os infantes de Mariña facendo lume sobre a posición enemiga. Dos. disparos é realmente ensordecedor aquí na praia de Samil. Bueno, recordamos, como ben dixeches antes, Jesús, que son munición de fogueo como dan as indicacións con bengalas ao resto de forzas de desembarco que se atopan aproximándose a bordo das lanchas de desembarco que transportan, ademais de máis efectivos, a vehículos dentro deles. É que está a ser un asalto realmente espectacular, tanto por vía marítima como aérea. Exactamente así, non para de suceder as cousas, están tomando posición defensiva, achéganse as lanchas de desembarco, o apoio dos helicópteros, e dentro de pouco imos ter unha sorpresa dun Harrier que vai facer unha maniobra aquí moi A operación moi visual. está centrada en asaltar dous puntos concretos da praia, que definidos. Separados entre eles e con dotación dos infantes de Mariña e de personal armada que vai a repartirse en tomar cada un deles as distintas posicións. Están chegando ahora precisamente a praia eses vehículos para desembarcar tanto persoal, como dicías, Alberto, como tamén vehículos tácticos que van no interior desas grandes lanchas. Aí vemos como ha pasado un helicóptero que está embarcado e veñan as lanchas cos vehículos e ca xente xa dentro dos vehículos listos para intervir cando sea necesario. Esta operación que vai á vez, que é coordinada, está dirixida por xente que xa está na orilla marcando o sinal para que achéguense as embarcacións e permitirán a chegada segura dos medios pesados dende o mar ata a area. Esas lanchas, como ven, de desembarco xa están desplegando esas rampas polas que veremos pasar tanto a persoal como os propios vehículos para apoiar a ese asalto desta unidade da Armada. Así, a misión principal destas lanchas é situar na praia nun tempo razonablemente curto os elementos de apoio para facer o asalto deste lado. Estas lanchas teñen capacidade transhorizonte, o que significa que poden facer transporte máis alá das 20 millas náuticas. Aquí vemos como os vehículos dirixen esas posicións para seguir facendo o ataque ás mesmas. Quero recordar que estas lanchas no 2021 no volcán da Palma facían o trasiego dos agricultores que non podían chegar ás súas plantacións porque estaban cortadas as carreteras e facían grazas a estas lanchas o seu transporte. Son realmente versátiles logo, non? Así é. Estamos a ver ademais moitas unidades da Armada nesta operación que polo de agora é a máis numerosa, cicai. Sí, ahora mismo están tanto vehículos, o apoio aéreo dos helicópteros, persoal, está todo desplegado na praia para traballando de forma conxunta para asegurar completamente a zona de actuación. Están facendo xa casi todas as unidades un repliegue, non? Sí. Están marchando as lanchas de desembarco, as lanchas tamén neumáticas. Unha vez que han finalizado os seus cometidos aquí na praia, han tomado as posicións, empiezan a facer a retirarse. Pronto veremos tamén a unha aeronave. A unha aeronave de ala fixa que é o Harrier. O Harrier. Estamos expectantes pola súa presencia deles. Pódense ver alí lonxe como están voando. Cal é a función dos Harrier neste caso, nesta operación? Que a función dos Harrier nesta operación a que ten realmente é sobre todo a prestar apoio cercano ás tropas que están desembarcando dende o aire e sobre todo porque están embarcados neste caso no buque Juan Carlos I, que é a súa plataforma, e a unidade embarcada presta ese apoio sobre o terreo. Unhas aeronaves especialmente diseñadas e preparadas para dar ese apoio atacando obxectivos en terra. Falabas ahora do parto de aeronaves Juan Carlos I, que ten unha funcionalidade moito maior que os portaavións que coñecimos hai 20 ou 30 anos. Muitísimo máis. Hai que ter en conta que Que este buque ten, por exemplo, unha bodega inundable no que se encontran as lanchas de desembarco anfibio, ten bodegas para levar os vehículos. Aquí vemos a pasada un dos Harrier que participan nas maniobras e que ha marcado de asombro toda a xente que está aquí, porque o estruendo apareceu, o estruendo foi moi grande e apareceu casi da nada. E o segundo Harrier que ha pasado tamén por encima da xente da tribuna. Si, chama atención tanto o estruendo como realmente a velocidade, que levan. Bueno, con esas pasadas destes dous Harrier, casi son o sinal de remate desta operación conxunta, numerosa e realmente ben coordinada da Armada. Sí, hai que recordar que cada fase, desde o lume inicial ata o repregamento final, forma parte dun mesmo obxectivo, que foi actuar con precisión, coordinación e a capacidade de resposta ante calquera escenario do que teñen que intervir os compañeros da Armada. O repregue de forzas foi realmente tamén moi rápido, xa prácticamente non os temos á vista desde a tribuna, prácticamente xa non se ven. No. Están volvendo precisamente os buques, tamén os Harrier, e estamos xa, pois bueno, casi sin solución de continuidade, esperando a próxima exhibición, que se non me trabuco moito é da patrulla Aspa. A patrulla Aspa, os helicópteros da patrulla Aspa, que teñen a súa base na base de Armilla en Granada. A continuación, una nave realiza una maniobra de estacionario sobre la zona, señal clara de que la misión ha concluido. Esta maniobra estacionaria es comúnmente conocida como codo. Aquí vemos como chégase de novo o Harrier pa facer unha das maniobras máis chamativas, que é os voos estacionarios. O ruido vai incrementándose segundo se vai achegando á praia. Así é, e aparte, pódese quedar en voo estacionario como si fora de ala rotatoria, da rotatoria, como se fora un helicóptero, este tipo de aeronaves, porque teñen a capacidade de despegue vertical e aterrizaxe vertical. Aquí vemos como a velocidade é moi reducida e achégase de forma lenta para facer o que sería un reconocimiento final da zoa que estivo intervindo. Estase a situar diante da tribuna e no medio da praia para que todo o mundo poida ver de cerca esta maniobra. Pódese ver como levanta a auga e a espectacularidade da maniobra e o ruido ensordecedor que está aquí a pasar na praia. Está totalmente quieto en voo estacionario a aeronave e como xira pa dar frente á tribuna e ao centro da praia. Xa disminuiu o ruido. Ben, podemos dicir que aquí quedou toda a xente muda, non só polo ruido ensordecedor desta aeronave, deste avión, este Harrier mítico na aviación, senón polo espectacular desas manobras estáticas enriba do mar, en vertical, con esa capacidade, como decías, tanto de despegue como de aterraxe, e realmente espectacular o que acabamos de ver. Sinceramente levaranse un gran recordo deste día todos os que han podido achegarse aquí á Praia Samil e todos os que nos están vendo desde as súas casas. Sí, xa listos para a seguinte exhibición, como decíamos antes, a cargo da patrulla ASPA de helicópteros que, bueno, simplemente por lanzar algún apunte, está formada por 5 helicópteros, non sei se estarán hoxe aquí os 5, pero son un tipo de helicópteros, cóntanos Alberto, pequenos e tamén moi rápidos e cunha gran capacidade de manobra para facer exhibicións tamén. Así é, aparte de estes helicópteros teñen a particularidade de que pódense facer... Colibrí, non chámase? Chámase a patrulla, son os famosos colibrís. Esta patrulla ASPA que ten xa 21 anos de vida, queremos recordar que os pasados meses de xaneiro e febreiro, dentro dos actos programados pola celebración do centenario dos grandes voos que comentábamos antes da aviación española, foron desplazados dentro dos Airbus A400 ata Bos Aires e ata Río de Janeiro, que alí facer unhas demostracións, deixando unhas imáxenes voando alrededor da cidade brasileira. Esta patrulla, formada por estas aeronaves, todos os pilotos son profesores da Escola de Helicópteros de Armilla, son profesores, con estes helicópteros pódense, aparte de adquirir aos coñecementos de voo, tamén de voo instrumental, e teñen a opción de usar tamén a grúa para ter esa capacidade de ensino. Aí vemos que xa como se van a chegar en breve os cinco aparatos, as cinco aeronaves que forman esta patrulla ASPA. Su formación en aeronaves de ala rotatoria. Son o modelo EC-120 Eurocopter. Líderes como son los componentes de esta patrulla, la que ya sin más. E recordar que non só forman os futuros pilotos de helicópteros das Forzas Armadas e da Garda Civil, tamén a alumnos estranxeiros de países amigos. Va facer unha exhibición que denominan rotura da táboa de exhibición. Así, achéganse a praia, fan a primeira pasada inicial de Aí están saúdo. os cinco. Aí están pasando ahora mismo delante da tribuna. Perfecta formación. Moi preto un doutros tamén. Moi preto, co risco que supón, pero sobre todo as horas que hai detrás pa facer estas maniobras precisas e milimétricas. Que vantaxa teñen estes helicópteros tan rápidos, nunha capacidade de maniobra tan áxil, pois nun conflicto bélico, por exemplo? Estos helicópteros, sobre todo, ahora non tienen a capacidade de levar armamento, pero non só levar armamento. Os helicópteros tamén fan unhas labores moi importantes que son as de recoñecemento, por exemplo, de recoñecemento, de transporte e infiltración de personal en puntos donde non poden chegar outras naves. Non levan armamento, pero poden levar a bordo persoal armado no caso dun conflicto. Estos helicópteros que poden voar ata 6.500 metros de altura e alcanzan unha velocidade equivalente a uns 250 kilómetros por hora, que xa é, Sí. xa é considerable. Pode levar hasta 5 persoas. Sorprende nesta imaxe que estamos a ver o que comentabas antes da cercanía, do preto que están un do outro. Exactamente. Dentro de pouco van a facer a denominada rotura Alhambra. A formación de os cinco helicópteros. Esta rotura é unha das acrobacias máis emblemáticas e espectaculares desta patrulla. Pois están a ver agora a unha altura aproximada de 300 metros. Están achegando, empezando o xiro e fan as maniobras casi todas de cara ao público para que os vexan de frente. Podemos ver aquí na auga unha serie de. Enmarca esas boyas de color amarelo e branco para que tamén sirven de referencia para os membros da patrulla. Aquí vemos como se colocan para facer esa manobra. Formación se cruzará en el eje central, separándose posteriormente en parejas. Primera rotura de la tabla de exhibición 2026, con todos ustedes, rotura Alhambra. Ahora romperán a formación pechada na que voan para abrirse en abanico. Sí, cun cruce realmente tamén moi arriscado e cunha gran capacidade de elevación moi rápida en poucos segundos. Levan, a verdade é que estos pilotos levan os helicópteros ao límite das súas capacidades, sempre dentro das medidas de seguridade establecidas, pero o levan de unha forma que é asombrosa para o público en xeral. Farán máis manobras agora despois desta rotura Alhambra. Toca agora contemplar outra exhibición espectacular, o cruce Albaicín. Así é unha das manobras máis complexas e visuais da patrulla. É un cruzamento sincronizado dos seus helicópteros. Aí está. Que voan de frente. Aquí a vemos, xusto no medio, van de frente, que a sensación parecía que iban chocar no aire, pero está todo bastante medido. E vemos o son que fai aquí unha maniobra con morro prácticamente en vertical en algún momento. Fai a barrena e rizo. Escenario alto sobre la referencia central a unos 1000 pies de altura. Y una vez alcanza esta altura realizará la maniobra conocida como barrena. Despois desta maniobra de barrena e rizo, Bajará el morro, realizará tamén picado en la vertical, rizo vertical, coñecido como looping, que é unha maniobra curiosa que podría dicirse máis ben que é única de ver nun helicóptero. Pasa sobre a xente. Está baixando agora en barrena, que se di. Sí. Lentamente con una caída de ala por la izquierda. Y ahora Hemos tido descanso desde que comenzou a exhibición, eso nótase porque a xente está moi expectante. Conocido como looping, una maniobra curiosa, yo más bien diría única de ver en un helicóptero. Ahí lo tenemos preparando. Vamos para arriba, para arriba. Aí empeza a facer o looping. Desde Charlie 120 Colibrí, fuerte aplauso para ellos. Que non se soe ver nun helicóptero facer este tipo de maniobras. Enténdese ben o nome do helicóptero. Colibrí, a verdad que venlle moi ben. Moi acaído, sí. Complejidad y riesgo no se pueden hacer en formación, además de complementar las evoluciones del resto de la patrulla. Y ya está mirando con el objetivo de representar al Ejército del Aire del Espacio y a España allá donde se nos requiera, además de acercar al público, particularmente a los más jóvenes, las Fuerzas Armadas y el mundo de la aeronáutica. Al mismo tiempo, Hai nesta patrulla cada vez, comentabas antes tamén o número de mulleres que se iban incorporando ás distintas unidades dos exércitos tamén. Esta patrulla Aspas vai contando cada vez con máis mulleres. Así é. Se ha aproximado hacia nosotros. A incorporación da muller é un proceso totalmente normal nas Forzas Armadas xa fai moitos anos, fai máis de 30 anos que incorporouse con absoluta normalidade. Temos aí no aire xa unha nova formación. Girarán sobre un eje central en sentido Unha formación en rombo coñecida como Quijote. Sí, fan o tío vivo e logo a manobra Quixote. Sí. Unha formación denominada rombo. Outra manobra estática semellante, non equiparable, pero a do Harrier, non? De manterse nunha posición Así é, estática no aire. Pódese poñer, é unha característica dos helicópteros, non das aeronaves, por eso chamaba tanto a atención no Harrier, porque isto dun helicóptero é normal que este estacionario, pero non nunha aeronave de ala fixa. E aquí vemos como fai esta rotura con un helicóptero que pasa por medio dos outros. Espectacular a maniobra, como botan fume os helicópteros de maneira controlada, iso sí. Maniobra denomínase Quijote precisamente por ese helicóptero, esa quinta unidade que entra contra eses catro como un cabaleiro contra os muiños do vento. Contra os muiños, exactamente, como ese Quixote loitando contra os xigantes. Que recordar que a primeira vez que a patrulla Aspa fixo unha exhibición oficial foi en maio do 2004. Son xa 22 anos facendo estas exhibicións ao longo do mundo e da xeografía española. Tenemos al sol dibujando las hojas de trébol en este cielo que afortunadamente nos ha deparado el día Un solo de trébol dese quinto helicóptero que está agora protagonizando as manobras no espazo aquí na praia de Samil. Así es, Jesús, gracias ao fume podemos ver ese trébol, pode intuirse grazas ao fume que desprende para marcar e como chegan ahora de novo para facer dentro de pouco o cruzamento de Ávila. Los cielos de América del Sur hace poquito. Pero bueno, vamos a la siguiente rotura, cruce de Ávila. Aquí chegan. Cruce francesa. Como a formación En honor al comandante Luis Dávila Ponce de León. Neste cruzamento chamado Dávila. E ahora chegada de novo o solo estacionario va a realizar un xiro de 270 grados. 270 grados de máxima característica, utilizándolo como un frenado. Y a continuación nos va a deleitar con una Falabas antes da cantidade de exhibicións tamén que son requeridas por parte de outros países. Non sei se as Forzas Armadas de outros países teñen ese tipo de demandas imagino que sí, pero non sei en que medida ou en que porcentaxe podemos dicir que as Forzas Armadas de España son especialmente requeridas para este tipo de exhibicións. Participan en exhibicións ao longo de toda Europa. Tamén hai unidades de outros países que chéganse aquí a España para facer esas exhibicións. Entón, destacan tamén o exército italiano que participan. Aquí vemos a maniobra que decíamos antes. A verdade é que dende que comenzou os voos acrobáticos por parte da patrulla, aparte de Francia, Alemania, chegaron a voar en Holanda. Hai que destacar, como non, ese reto que foi o traslado logístico ata Bos Aires e Río de Xaneiro, como decíamos. Lo tenemos, finalizará esta serie de giros de cola. Y procederá. Mentres vemos estas manobras deste helicóptero, este solo estacionario, están, non o vemos ahora en imaxes, pero cara ás illas Cíes están os outros catro helicópteros xa agardando para a próxima exhibición, para a próxima demostración, que será unha rotura ballesta 2 contra 2 e 2 contra 1. De novo veremos os helicópteros achegándose moi preto uns doutros e facendo manobras arriscadas. Que chámase así, bautizada esta manobra en honra ao exxogador de fútbol Salva Ballesta, que é padriño da patrulla, que é un xogador que é recoñecido aviador, e que está moi preto deles, puxeron o nome en honor ao xogador. Era un dato que descoñecíamos, non sabíamos desas aficións tamén do exxogador xa. Que foi membro tamén da selección española. Sí, xogou na selección española. Cántabro, creo recordar, pero non sei se me trabuco. Non, aí non recordo, sei que xogou, por exemplo, no Atlético de Madrid, Valencia, en Málaga, creo que no Club de Málaga. Aí vemos outro cruce. Efectivamente, de novo, espectacularidade e esa proximidade entre os aparatos a esas velocidades, ademais. Compone la tabla de exhibición. Hay un elemento principal. Además, lo tengo aquí en el guión. Era un 2 contra 2, ahora imagino que poderemos ver esa loita de 2 contra 1. Bueno, si no tiene en la mano sus móviles, les recomiendo sacarlo porque vamos a tener una foto para el recuerdo, una foto para no borrar jamás en la vida, enseñársela a todos esos familiares que no han podido estar y amigos que no han podido estar aquí presentes. Esta maniobra se conoce como 2 contra 1 y consistirá en la alineación de los tres helicópteros. Aquí os vemos como dous deles van de fronte e outro voa, retrocede para estar a voar con rumbo contrario, moi preto. Non se trata dun cruce, non?, sino como dun posicionamento, non?, dos tres. Ese 2 contra 1 que da la coordinación por la mínima distancia podemos ver que conlleva esta Moi preto un do outro. mínima de sus rotores. Vaya Que deixa unha estampa realmente moi vera aquí, e como fan a rotura agora mesmo. Ese 2 contra 1 que comentabas fai unos instantes. Realmente as imaxes non enganaban, estaban moi preto uns doutros, os rotores prácticamente rozando. Cuando la formación se ha aproximado el paradero para la siguiente maniobra denominada tornado. Han realizado un frenado, se han enfrentado entre sí y van a proceder a realizar dos giros en ascenso de 360 grados hasta alcanzar una altura aproximada de 200. Tras esta manobra que é o tornado, farán outra denominada serranito. En que consiste esta? Son tres elementos en formación de puntos que o líder da formación efectuará un picado para ascender inmediatamente á vertical, mentras os outros dos executan un cruzamento a nivel. Mirarán hasta este fantástico público. Último giro. Giro y picado para finalizar este tornado. Fantástica esta maniobra. A patrulla Aspa que está a ocupar a gran parte do tempo desta exhibición dinámica das Forzas Armadas e con evidente xustificación, con moitos números, con moitas manobras moi espectaculares como esta que estamos a ver nestes momentos. Esa manobra Serranito que comentabas. Y bueno, mientras se reúnen los cinco Como ascendeu inmediatamente a vertical. He nominado a la capitán Irene Vidal, piloto reserva de la patrulla. Buenas tardes, mi capitán. Quiero que la gente conozca, sobre todo he visto mucha gente joven, cantera de aviadores. Quiero que Falabas antes de que tiña a súa base en Granada, non? En Armilla. Así é. Esta patrulla que comezou, pero xa en 1955, como centro de ensinanza, ao aeródromo de Armilla, ao recibir a Escola Elemental de Pilotos de Complemento. Anos máis tarde, en 1971, a escola trasladouse a Reus, Cataluña. En 1980 se creou a ala de ensinanza número 78 con sede na base aérea de Armilla. Aí sí, asumiu as misións asignadas á Escola de Helicópteros do Exército do Aire, que estaba ubicada no aeródromo militar de Cuatro Vientos desde a súa fundación en 1960. Na actualidade, como dicíamos antes, conta con helicópteros Colibrí, que son os que acabamos de ver Os neste ceo despexado. 120, sí, é a denominación que ten. Eurocopter. Vuelo de la aviación española, embarcamos los 6 helicópteros en dos Hayabusa 400 y conmemorando la efeméride del Dentro de pouco volverán para facer xa casi Estamos xa no remate desta exhibición da patrulla Aspa. Sí. Buenos Aires, brindando la posibilidad que los habitantes de países hermanos, con los que históricamente nos unen estrechos lazos, como son Brasil y sobre todo Uruguay y Argentina, pudieran disfrutar in situ de la demostración de este fantástico equipo. Pusimos así en valor a estos auténticos ases de la aviación que nos precedieron esos 10 años del 26 al 1935. Van facer como remate a rotura España, que consiste nun avance dos cinco helicópteros en formación pechada en liña recta, soltando fume. Cos colores da bandeira nacional. Motor principal del desarrollo del transporte aéreo, ya que conectaron É a última manobra xa a modo de despedida, e creo que teremos tamén a oportunidade cando pase a patrulla de escoitar o comandante desa patrulla que quere despedirse de todos os que están aquí presentes e tamén de todos os que están seguindo esta retransmisión, comandante galego, por certo. Sí. Aí vemos esa rotura co fume, coas cores da bandeira de España, deses 5 helicópteros colibrí. Esa última manobra, esa chamada rotura a España a modo de despedida e colofón a esta demostración con varias manobras da patrulla ASPA con sede en Granada e que hoxe estiveron moi presentes, ocupando gran parte do tempo e tamén da atención por parte dos que están aquí, tamén vostedes nas súas casas, e que están xa, como digo, rematando a súa presenza, a súa participación nesta exhibición dinámica das Forzas Armadas. Punto dos, tenemos al líder de la patrulla, comandante Gallego, junto con el capitán Granado. Punto 3, comandante Valero y comandante Rosell. Punto 4, solo de la patrulla, capitán Fernández, capitán Pinazo. Por último, punto 5, capitán Díaz, capitán Triviño. Aquí conmigo y a la comunicación en radio, capitán Irene Vidal y un servidor, narrador de la exhibición, Brigada Mesa. Hai que recordar que detrás de cada manobra, de cada voo deste fantástico equipo, hai horas e horas de traballo colectivo, non só dos pilotos, os mecánicos, todo o persoal de terra que tamén fai posible que todo isto que estamos a ver aquí na praia de Samil teña lugar. Hai que poñer en valor ese traballo conxunto de todos. De todos ustedes. Que realmente todas as exhibicións que estamos a ver, tanto a primeira coa que arrancamos esta exhibición dinámica do equipo de papea dos paracaidistas, como esta dos helicópteros, requiren dunha gran preparación. Escoitamos o comandante líder da patrulla. Para la patrulla ASPA siempre es especial participar en este día y más aún hacerlo aquí, en Vigo, donde hacía 15 años que no hacíamos una demostración. Ha sido un honor poner el broche final a este evento junto a las demás unidades de las Fuerzas Armadas, la Guardia Civil y la UME. Además, es un orgullo participar en un acto presidido por Su Majestad el Rey, cuyo apoyo y cercanía de las Fuerzas Armadas suponen un gran estímulo para todos nosotros. Muchas gracias, Vigo, por acompañarnos esta tarde. Gracias, Galicia, viva las Fuerzas Armadas y, por supuesto, viva España. Bueno, pois escoitaron, así rematou esta exhibición con esa despedida que quiso facer pública e sonora o comandante desta patrulla, e con ese remate de viva Vigo, viva Galicia e viva España. Así que con unhas palabras que todos nós facemos extensibles para todos os membros das Forzas Armadas, que traslada moi ben o sentir de todos. A verdade que hoxe hemos podido contemplar unha mostra do altísimo nivel das Forzas Armadas, da Garda Civil, de todos os que participaron nesta exhibición, dos compañeros da UME. A lo largo de esta jornada hemos podido contemplar unha muestra de altísimo Foi nivel de preparación, a última exhibición que puidemos ver nesta xornada. Estamos xa nos últimos momentos de despedida deste acto. Vemos que xa hai movimentos nesa tribuna de convidados. Vemos a cantidade de xente que se foi achegando, foi sumándose, foi aumentando cada vez máis. Tamén o rei Felipe VI, que xa está pois. Despedíndose, saudando a moitas autoridades e saindo desta praia de Samil. Recordamos que o rei Felipe VI presidiu esta exhibición, tamén a revista naval previa, espectacular tamén cos buques da Armada e da Garda Civil, e que tamén estará, por suposto, presente mañá, especialmente nese acto central, ese acto final que é o desfile das Forzas Armadas, no que tamén estará acompañado da súa filla, da princesa de Asturias, dona Leonor. Allá mañana a partir das 12, bueno, un pouco antes das 12 da comenzou o desfile, ca chegada da bandeira polos componentes da Papea. Outra vez vemos tamén a ministra de Defensa, tamén está presente neste acto. Sí, aquí está a xente do gabinete, como están felicitando e saudando a todos os as persoas que dirixiron a exhibición, un representante de cada un deles, que foron os encargados da coordinación de todo, como cambia as impresións e sobre todo como Nunha quere saber máis detalles de Sí, está de preguntando cerca, sí. Nunha exhibición tan longa, tan atractiva, pero tamén tan complexa, sempre pode salir algo mal ou algún descuadre de equipos, pero aparentemente todo foi perfecto. Así é, e si algo non foi como tiña que saber, non o sabemos, que é o mellor, e queda sempre para as anécdotas de cada un, pero o altísimo nivel demostrado por cada un dos componentes que participou hoxe pone en valor o papel e a preparación das nosas Forzas Armadas e das Forzas Armadas que son de todos. Foi unha xornada realmente festiva, de celebración, de comunión das Forzas Armadas coa sociedade civil a que sirve e desde logo unha xornada moi completa, recordemos, desde o salto ou os saltos dos seis paracaidistas da Papea, desa unidade de paracaidistas ondeando as bandeiras, logo máis tarde as capacidades do exército de terra frente ás ameazas explosivas, frente a grupos terroristas, de narcotráfico, pasando por esa resposta inmediata da unidade militar de emerxencias, a UME, a que pertences, Alberto, esa precisión operativa tamén da Garda Civil en alta mar, a complexa operación que vimos anfibia tamén da Armada, con unidades de mar, de terra, de aire tamén, con esa chegada espectacular que aínda resoa nos nosos ouvidos de ese Harrier, con esa demostración de posición estática e de desplazamento vertical. E como remate, pois eso, o que acabamos de ver, esas impecables e precisas manobras acrobáticas da patrulla Aspa, non? Deses helicópteros colibrí que fixeron as delicias de moitísima xente que está aquí pasando esta tarde tan agradable, xa con menos calor que días pasados, ademais, e cun ceo que pola mañá ventiña algunhas brétemas aquí, pero que foi despexando e deixou un escenario perfecto para poder contemplar todas estas manobras e tamén, evidentemente, para gañar en seguridade dos propios operativos que as foron executando. Sí, poñer en valor o maior potencial que ten as Forzas Armadas, que máis alá da tecnoloxía, dos materiais punteiros que está dotada, é sobre todo as persoas que forman as Forzas Armadas e a súa implicación. No, tamén mandar un recordo aí a todos os compañeros que están cumprindo co seu deber lonxe das fronteiras de España e as súas familias. Podemos ir case tamén, si me permites, Alberto, igual, adiantar un pouco tamén o que poderemos ver mañá, precisamente, nese desfile que facías referencia e que poderemos ver en directo tamén na televisión de Galicia mañá a partir das 12, que ese desfile das Forzas Armadas, onde poderemos seguir vendo pois todos os recursos humanos e materiais cos que contan as Forzas Armadas. Sí, sobre todo máis de preto, o sea, máis preto de nós. Por exemplo, podemos ver un desfile aéreo cunha representación da maioría das aeronaves que ten 71 aeronaves que van a participar nos actos, cunha representación de todas as aeronaves de que ten o Exército Aéreo do Espazo, cos vehículos, unha representación motorizada dos vehículos que ten o Exército de Tierra, da Armada, o Exército de Aire, que tamén ten vehículos, e logo para rematar, cun desfile a pé das unidades, moitas delas como decíamos antes, con base aquí en Galicia, como é Abrilat, como é os alumnos da Escola Antonio Escaño da base naval da Graña, os alumnos da Escola Naval de Marín, que achegarase aquí, desfilará a unidade de música do mando de apoio a manobra que está en Coruña, unha serie de unidades aquí en Galicia que como non podía ser de outra forma, estarán aquí. Estamos a ver a modo de resumo precisamente todas esas manobras, esas exhibicións que pudemos ver durante toda esta tarde aquí na praia de Samil, nesta exhibición dinámica das Forzas Armadas dos tres exércitos, realmente espectaculares, como digo, moi ben medidas, moi ben ensayadas durante estes días e co acompañamento pois dun día perfecto, con pouco vento que non comprometeu as manobras nin dos paracaidistas nin dos helicópteros, e cunha temperatura agradable que desde logo, fixo moito máis amable tanto a participación dos propios militares como tamén a do público aquí presente. Que puido ver ben preto estas capacidades que se despregaron e que ateigou a praia de Samil. A verdade que foi para nós moi gratificante ver toda esta xente que se achega a nós e sentir o apoio, porque é moi importante, o agradecemos moito todos os militares. Pois vendo esas imaxes xa do rei Felipe VI que abandona a praia de Samil, damos por rematada esta exhibición dinámica, esta retransmisión. Só nos queda agradecerlles a todos vostedes a súa atención, por suposto a ti, Alberto, brigada da Unidade Militar de Emerxencias, polo teu apoio, a túa colaboración inestimable, moitísimas gracias, e contamos contigo, por suposto, si é posible, para a retransmisión de mañá a partir das 12 dese acto central que pecha este Día das Forzas Armadas, que é o desfile das Forzas Armadas. Mañán verémonos ás 12 para ver ese desfile, ese acto central das Forzas Armadas. Un placer estar aquí. Gracias a todos.